O primeiro pleno de cada mandato sempre dá moito que falar, e non porque nele se levan a cabo cuestións vitais para Pontevedra, senón porque dentro da organización do goberno municipal tamén están os salarios. Unha das primeiras decisións que tiveron que aprobar esta mañá os concelleiros foi o seu soldo. Uns soldos que continuarán sendo os mesmos que os aprobados no ano 2010, co incremento anual do IPC. Polo tanto, con esta base, o alcalde cobrará nos vindeiros 4 anos un salario anual de 67.744 euros, 6.000 máis que o tenente de alcalde, xa que Tino Fernández cobrará 61.275. Por outra banda, os concelleiros con dedicación exclusiva terán un soldo anual de 46.554 euros e, como a lei permite ata un máximo de 13, estas repartiránse do seguinte modo: 8 entre os concelleiros do Bloque Nacionalista e 2 no Partido Socialista, que se repartirán entre unha exclusiva para Tino Fernández e 2 parciais para Gloria Blanco e Paloma Castro, que cobrarán, polo tanto, a metade, 23.277. Na oposición ao Partido Popular correspondelles 5 dedicacións parciais, que se dividirán entre Rafa Domínguez, Pablo Fernández, Martín Martínez, Silvia Junco e Juanma Muñoz. En Ciudadanos, Goyo Revenga soamente cobrará por asistencia a plenos, 300 euros por sesión, e tamén as comisións informativas, entre 120 e 140 euros. Por último, cabe destacar que cada partido recibirá unha parte mensual: o BNG 6.000 euros, o Partido Popular 5.400, o Partido Socialista 3.900 e Ciudadanos 3.000. Unha distribución que parece que agradou a todos os membros da Corporación Municipal.